Vamos con 8 minutiños de pura actualidade do Grupo Socialista Provincial. Concretamente, vamos ir ao Grupo Municipal Socialista en Toén e saudamos a don Luís Mato Framiñán. Don Luís, saúdos, moi bo día. Bo día. Hola, moi bo día a todos os ointes. Moitas grazas. Usted pertenece ao Grupo Municipal Socialista no Concello, sobre todo, pois aí en Toén. Se lle parece, vamos co primer tema da actualidade, don Luís, porque ven o Concello de Toén de presentar os orzamentos de 2025. Que conclusión saca o Partido Socialista de Galicia, PSOE? Sí, bueno, pues que a conclusión que sacamos é que cada ano, dende que está a gobernar este alcalde, vemos que os orzamentos só se basan en 2 puntos, o que é a improvisación e o interés de él por gañar máis diñeiro a costa do diñeiro público, non? Entrando máis en detalle en estes orzamentos, vemos un incremento do capítulo 1, non? O que está destinado ao gasto de personal en máis de 114.000 euros con respecto ao ano anterior, que isto supón un incremento do 31,64% desta partida. Sí, vimos, neste Concello vimos de ter unha revisión da RPT, non? A relación de postos de traballo, pero ollo que algúns postos teñen subidas que van dende de 3.800 euros ata os 10.000 euros anuais. Tamén vemos, con respecto hacia esos orzamentos de 2025, vemos que os gastos de representación dos altos cargos duplícanse, vemos que hai un cero euros en inversión de turismo en promoción e emprego. Este último punto era un dos pilares importantes que nos levábamos en campaña fai 2 anos, cando foron as eleccións municipais, e que a día de hoxe o equipo de goberno aínda ni uno máis soño máis bonito o levaba. Falaba de turismo, un dos puntos anteriores, vale? Pois o Entroido de Mugares dispón de unha subvención escasa, ni máis ni menos que de 3.500 euros, contrapartidas de que a día de hoxe pois xa non teñen un impacto tan publicitario como pode ser pois a potencialización do que é este Entroido, como con respecto a unha proba deportiva que é denominada Colectivo Hércules, o Rally, que ambos os dúas partidas sumaban 10.000 euros, non? Tamén unha partida importante é o que son a partida de publicidade e a propaganda, no que ten unha partida orzamentaria para un concello o índole tan pequeno que é o Concello de Toén de 14.000 euros, con respecto pois a outras partidas pois de arranxos de camiños e estradas que van de 9.815 euros, non? Vimos que a subida do equipo de goberno de 2024 a 2025 van máis de 11.500 euros, non? Con respecto á subida salarial, que incluso pois vemos que o alcalde neste caso pois non impón as enquedanzas veciñais, e vemos que pois hasta incluso o soldo do alcalde pois é situado segundo mellor soldo con respecto a provincia de Ourense, non? E se estamos a falar de gastos, pois que dicir os ingresos? Pois dicir os ingresos pois que neste ano 2025 descendemos en 11.500 euros os ingresos con respecto a 2024, e 11.500 euros para un concello desta características ou desta dimensión é moito, non? Señor Mato, según vostedes, o Grupo Socialista en Toén, pois un dos puntos que se viron nos orzamentos 2025 é o incremento salarial de 7.000 euros, unha dedicación exclusiva. Que valoración poden facer vostede ou fai vostede, don Luís Mato, sobre este tema que acabo ahora de nombrar? Sí, bueno, pois como ben estiven a comentar anteriormente por riba, o incremento nas partidas de órgano de goberno en este 2025 subiron moito, non? E unha delas é o incremento en máis de 7.000 euros de unha dedicación exclusiva, que logo de non levar ni 2 anos no equipo de goberno, vemos que xa para unha dedicación exclusiva, en este caso, pois de 7.000 euros é un incremento bastante sustancial. Se entende en conta que o PP está en contra de subir o salario mínimo, pero vese que un posto de equipo de goberno vese incrementado cun importe tan elevado, non? E unha vez máis vemos que o equipo de goberno ten unha planificación e unha mellora para este concello, e só pensa pois na subida dos salarios dos seus postos, dos gastos representativos e sobre todo do equipo de goberno, non? Señor Mato, que preocupacións veciñais están tendo en este momento as veciñas e veciños de Toén? E sobre todo despois a segunda pregunta metida tamén
en esta, pois, cales son as prioridades actuais do Concello, pero que preocupacións veciñais están tendo en este momento as veciñas e veciños de Toén? Sí, bueno, me gusta esta pregunta porque pois son moitas as preocupacións que teñen os nosos veciñas e os nosos veciños, non? Pero sobre todo nos últimos meses son en torno ao que ven sendo a explotación mineira que se leva a cabo ou que se pretende levar a cabo neste concello. Sabemos que este é un concello que ten unha riqueza mineral para ser explotado, pero ten a día de hoxe dúas explotacións mineiras, como pode ser a día de hoxe a de Mugares e a de Igrexa de Puga, como unha planta de machacadora en FEA. Pois temos o interese de a posta en marcha de unha nova canteira na parroquia de Toén, que xa temos mencionado que no boletín oficial de Galicia xa saiu incluso a posibilidade de estudo de terreo concedida pola Xunta de Galicia, pero bueno, isto fai preocupar moita xente, non? Pola cercanía aos lugares máis correspondentes de Toén, Trellerma, Larelle, Fontelarelle, preto a menos de 100 metros dun colexio público e sumado tamén a outros núcleos poboacionais. A xente preocúpase, dado que moito deles solicitan información e veselle que transmiten pouca información, dado que o equipo de goberno vese inmerso en un oscurantismo total porque non proporciona a suficiente información á veciñanza, non? Sobre todo, pois que sumado a que todos estes terreos donde vai ser asentada ou a posibilidade de asentar esta explotación mineira, pois son nuns terrenos comunais e a membros da directiva do comunemo son membros do equipo de goberno que está actualmente pois gobernando en este momento o Concello de Toén. Vale. Sí, das preocupacións, se lle parece, don Luís Mato, pasamos ás prioridades. Así, a bote pronto, que prioridades pois actuais necesita ese Concello? Sí, bueno, as prioridades fundamentais hoxe en día é un asentamento poblacional, porque vemos que é un concello que está situado ahora mismo preto da terceira cidade de Galicia. Vemos que cada vez, en vez de incrementar a gráfica, sendo incrementar a asentamento poblacional, todo o contrario, o que está facendo é disminuindo, ano tras ano está disminuindo. Estamos vendo que eso repercute de que é un concello que cada vez está sendo máis pobre en ese aspecto. Vemos que a día de hoxe non temos, como nos levábamos no programa, non temos un asentamento industrial que a súa vez nos poida acarrear ese asentamento poblacional e despois outra cousiña, pois é que os recursos sociais que a día de hoxe o equipo de goberno está a depositar sobre todo na xente, na veciñanza, non? É dicir, a día de hoxe é un concello que está situado, como repetí antes, como comentaba antes, a terceira cidade de Galicia, pero que a nivel de conexión de autobuses metropolitanos, a red de carreteiras e todo eso, pues a día de hoxe estamos bastante olvidados con ese aspecto, con respecto hacia outros concellos limítrofes que están situados ao redor da terceira de Ourense. Estamos falando de San Ciprián das Viñas, estamos falando de Pereira de Aguiar, vemos que o Parabadás incluso, pero vemos que o Concello de Toén é triste que, sendo un concello preto da terceira cidade galega, pois que en esas características pois estamos sendo bastante pobres e non dando facilidades para que a xente que queira vir a fora poida disfrutar desas condicións, non? Esa para rematar, don Luís Mato, do Grupo Municipal Socialista en Toén, así unha pincelada, como está sendo a relación entre o equipo de goberno cos partidos da oposición? Bueno, a relación des que cada día que pasa vemos un ningoneo do equipo de goberno a oposición, non? Comenzaba esta legislatura solicitando ao alcalde unha relación en todos os sentidos, que nos, desde un principio, tanto os dous partidos da oposición, tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego, sempre desde ese momento ata o día de hoxe, a relación con eles ao equipo de goberno é bastante cordial, pero con respecto ao equipo de goberno cos equipos de oposición, pois vese un nigoneo porque el mismo, pois vemos que el quere que se traten en algodóns, pero que, moi metafóricamente, pero que el a nos membros da mansión un nigoneo total, non? A última foi a despedida do aparellador municipal que non comunicou nin dita xubilación a marcha despois de moitos anos, nin que estaba coberta a praza. Que provoca eso? Bueno, pues provoca que falta de información e falta de transparencia que a día de hoxe, pois hoxe día ten que ser fundamental, non? En nos tempos, eso a fai anos, pois nos indo
dentro do que cabe víamolo lóxico, pero a día de hoxe, ca información que temos e sobre todo ca situación da lei de transparencia, necesitamos que toda a información posible que nos incluso solicitamos e sobre todo pois que por parte do equipo de goberno expresen que libertad total para poder incluso conseguir información, non? Por don Luís Mato, do Grupo Municipal Socialista en Toén, grazas e ata a próxima. Boa xornada, moi boa xornada. Moi boas gracias e boas gracias a vos. Grazas a todos, moi bo día.